nos dixo os nosos compañeros todos. Gracias por estar aquí, sabedes que tenes a vosa casa, sempre seredes vos recibidos, e sempre estaremos dispostos aquí a botarvos unha man alá donde estedes, porque nos fai falta e unión a todos. É necesario que nos cambien as cousas, estaremos aquí luchando, pois sempre, para que esas cousas podan cambiar. Están facendo mal, están nos botando un pulso, teñen uns presupuestos, teñen unhas promesas feitas con nós, non as están cumplindo. Non podemos permitir que en outros lugares de España as teñan xa listas, que den bons resultados, que este todo o mundo contento, que este todo demostrado que funciona perfectamente e que en Galicia sigamos mal. Non corresponden con nós, non deben de seguir facendo eso. Isto está demostrado, que os guardarraíles hai moitísimos anos que non se lle pasa unha ITV, que non están homologados, que non ofrecen as medidas de seguridade adecuadas, e eu creo que isto, como dixamos anteriormente, se temos novas carreteras e buscamos seguridade, empecemos ca seguridade, e eles non están empezando ca seguridade, e están a ver si cola, a ver si nadie fai ruido, a ver si nadie dice nada. Eu estou apostando, porque non, eu estou apostando por facer ruido, eu estou apostando porque todos, unidos, de todos os pueblos de Galicia, de todos os pueblos de España, luchemos, nos unamos, vayamos a donde faga falta, para que isto se cambie. Sabemos que non temos unha varita mágica, como ben decíamos amigos, que non se pode cambiar todo xunto, pero pedimos